Se quixésemos falar dos contos coeducativos e dos beneficios que estes teñen, penso que sería importante reflexionar antes un pouquiño dos beneficios que ten a lectura, non? Sobre isto falamos moito as docentes de lingua e literatura, pero máis alá do importante que é que unha nena ou un neno saiban ler, é fundamental que entendamos ler nun sentido amplo e abordemos a lectura como algo tamén de carácter social, non? O que nos fai lectoras e lectores non é só a posibilidade de entender o que pon un papel, senón que tamén é a posibilidade de ver a lectura como algo social, de que a lectura fomente a imaginación, pero non únicamente para imaginar pois eses mundos fantásticos que todas e todos temos en mente, senón tamén a imaginación como a idea de que se eu son capaz de imaginar, son capaz de traballar empatía e son capaz de poñerme no teu lugar. Eso sería unha das funcións principais de ler, pero hai outras que teñen que ver coa idea de que a lectura nos achega vocabulario e non é saber palabras por saber palabras, senón que é a idea de que se eu sei palabras vou saber expresar mellor quen son, non? E por suposto as miñas ideas. Logo teríamos tamén a lectura como acubillo, a idea de que cando eu me atopo mal, cando non sei cal é o meu lugar no mundo ou cando teño algún problema, un libro, un bo texto literario nos pode servir de reconforto, non? E por último estaría a idea como elemento que desenvolve a nosa capacidade crítica, non? Nun mundo como que vivimos, en que estamos plagados de información e de imaxes por todos os lados, pois resulta moi útil ser boas lectoras para saber e para construir o coñecemento a partir do que lemos, filtrando a información que nos interesa, non? E niso teñen un labor moi importante os textos literarios, moito máis do que nos parece. Non só os textos literarios que lemos en primeira persoa, cando xa somos capaces de decodificar un texto, senón tamén os textos literarios que nos lé a nosa familia ou que nos len na escola. Se nos interesa traballar a igualdade de xénero na familia, hai unha serie de álbums ilustrados, de narracións, tamén de libros de poemas que se poden entender como libros feministas ou libros coeducativos, non? Por que temos estes libros? Pois porque as feministas, unha das reivindicacións máis importantes que fixeron estivo vencellada a educación das nenas, a idea de que a educación das nenas e dos nenos debía ser igualitaria, non? Entón, a partir de aí, tanto as mestras feministas como as autoras intentaron rescatar autoras olvidadas do canon literario, intentaron que as nenas protagonizasen moitas obras literarias e dar cabida a personaxes LGBTIQ+, personaxes inclusivos, personaxes que de alguna maneira reflectisen unha grande variedade de opcións que temos na nosa sociedade, non? Esa reivindicación das mulleres nas obras literarias, desa necesaria presenza, foi o que fixo que hoxendía teñamos un número moi significativo de libros en galego, porque é a nosa literatura en primeira instancia, que podemos entender como obras coeducativas. Se como familia queremos seleccionar unha serie de obras coeducativas para ler coas nosas fillas e fillos, podemos fixarnos en 7 parámetros. A verdade é que non hai unha fórmula máxica, pero seguramente a combinación deses 7 parámetros nos vai dicir dunha maneira bastante doada se esa obra é coeducativa ou non. O primeiro parámetro sería o argumento, que dentro dunha obra literaria sempre é importante, é dicir, que historia nos quere contar a autora ou autor nese texto. O segundo elemento, moi vencellado con este, serían as temáticas. É dicir, que temáticas se tratan? Están relacionadas pois coa reivindicación do papel das mulleres na historia? Nesa temática as mulleres son importantes de algunha maneira?
A terceira cuestión, que é tamén de bastante relevancia, son os personaxes. Por un lado, cantos personaxes homes e cantas personaxes mulleres aparecen. Non se trata de contalos minuciosamente, pero sí de que exista un balance entre unhas e outros, non? Por outro lado, aparecen personaxes de todas as idades. Unha das cuestións nas que máis se criticou a literatura infantil é porque se decía que as mulleres adultas e as mulleres anciás estaban prácticamente desaparecidas nas obras, non? E que eran os homes e os nenos os que ocupaban os espazos principais. Por iso, como as lectoras e os lectores se tenden a identificar cos personaxes, pois por iso é tan relevante que haxa un número significativo de nenas e de mozas que protagonicen estas obras. Un cuarto elemento serían os espazos. Eses personaxes, que espazos ocupan? Son espazos interiores, vencellados á casa, como pode ser o interior ou o xardín, ou son espazos exteriores, non? Isto ten que ver ás veces tamén coas temáticas. Nas temáticas de aventuras, normalmente, de maneira tradicional, se atopaban máis nenos e mozos. Afortunadamente, pois isto foi cambiando co paso do tempo. Outro elemento sería, se as hai nas obras, que é moi habitual que as haxa, as ilustracións. Que tipo de ilustracións aparecen? Como se reflicten as nenas, as mulleres? Hai algunha diferenza con como se reflicte os homes? Isto, pois, botando un pouquiño unha ollada un pouco precisa aos álbums, imos poder comprobalo con bastante facilidade. Hai unha cuestión moi interesante que quizáis sea máis complexa de ver, que é a que ten que ver coa ideoloxía. As obras infantís, como calquera texto, non únicamente como calquera texto literario, teñen unha ideoloxía moi clara. Pois teríamos que pensar que ideoloxía ten esa obra. Ollo porque ás veces nos atopamos con que hai unha ideoloxía que aparece na historia, o que ese libro nos quere transmitir, e hai outra ideoloxía que aparece no discurso, é dicir, en como ese libro está escrito. Poñendo un exemplo para aclaralo un pouquiño, podemos ter unha moza que protagoniza unha novela de aventuras e que nós en principio pensemos, que ben, porque temos unha moza protagonista en espazo exterior, pero mellor a voz narrativa quen fala nese libro non está na moza, non? Ou esa moza non ocupa a maioría dos diálogos, non? E por último, eu recomendaría fixarme na propia linguaxe que aparece no libro. A maioría das obras literarias ata agora non empregaron linguaxe inclusiva, pero á vez a linguaxe inclusiva é algo que cada vez se usa máis e que nos deberíamos preocupar tamén dende a casa por incluir, non? As obras literarias están sendo sensibles a isto e eu creo que cada vez hai unha maior sensibilización por nomear a experiencia das nenas e das mulleres, tamén desas persoas que non se identifican claramente con ningún sexo ou que están nun proceso de transición nas obras. E isto é pois moi interesante dende a perspectiva de que todas as persoas temos dereito a ser nomeadas porque a lingua é tamén poder. Como vedes, son 7 parámetros, dicíavos antes que non hai ningunha fórmula máxica, pero seguramente a combinación destes 7 parámetros pois fai que sexa unha boa radiografía de se unha obra é realmente coeducativa ou non o é. En ocasións, moitas nais e moitos pais, tamén moitos docentes, me preguntan si considero que é necesario que as nenas e nenos non teñan acceso aos contos clásicos, non? E a min sempre me gusta explicarlles que os contos de fadas, os contos tradicionais, o que coñecemos como contos clásicos, son importantes en canto supoñen o primeiro acceso da nena e do neno a un imaginario colectivo, non?
Por exemplo, cando coñecemos esas historias, sabemos o que simboliza o sol, a lúa, a mazá, esa mazá que nos alude a Eva, pero que tamén nos alude a Brancaneves, non? É como se a través desas historias lle estivésemos deixando entrar a nosa cultura como sociedade, pero tamén a cultura, por así dicilo, dos maiores, non? Entón, eu non son partidaria de censurar os contos clásicos, son partidaria de establecer, tanto na casa como na escola, un diálogo participativo sobre eses valores que aparecen nos contos que moitas veces xa non están actualizados, pero tamén porque temos que saber, como educadoras e educadores, que os contos clásicos foron cambiando os seus valores ao longo da historia, e cambiar os seus valores cambiou a forma de enfocar e mesmo de escribir e de recoller eses contos clásicos porque había algúns valores que xa non servían. Entón, cales son as miñas recomendacións que valen tanto para os contos clásicos como para as famosas películas de Disney que ata hai moi pouquiño pois non eran especialmente coeducativas, non? Senón máis ben o contrario. O primeiro consello sería que falásedes, que houvese unha reflexión crítica despois de achegarnos a calquera destas historias que podemos entender como moito máis convencionais dende a perspectiva de xénero. O segundo elemento sería que o mellor optásemos por versións de contos clásicos que achegan algo dende a perspectiva estética. Por poñer dous exemplos, pois teño aquí unha versión de Carapuchiña Vermella con fotografías. A fotografía é un tipo de ilustración moi pouco empregada nos contos infantís, non? Pero é unha forma de arte que está moi ben que lles acheguemos ás nenas e nenos, non? Outro exemplo sería pois este volume de Cenicienta que nos sitúa a historia de Cenicienta pois no Londres dos anos 20, non? Son outras formas de visitar os clásicos que, ademais de coñecer pois eses elementos simbólicos que fan as nenas e nenos partícipes da nosa cultura, nos permiten achegalos a outra estética. E, por suposto, outra maneira de visitar esas historias é a través das reescrituras de contos populares. Cada vez hai máis e cada vez hai máis que o fan dende a reivindicación da importancia dos papéis femininos neles. Por exemplo, teño aquí este Alcaldesa Vermella que xoga, como podedes ver pola cuberta, co personaxe de Carapuchiña Vermella que se converte aquí en alcaldesa. E teño aquí tamén pois unha reescritura dende a perspectiva, como di o título da obra, desa nai do heroe, dunha nai que se farta de esperar, que non queda na casa, senón que vai acompañando o seu fillo e enfrontándose a todos os viláns que colle por diante, non? Ben, se procurades recomendacións lectoras para as vosas fillas e fillos, eu sempre recomendo dúas cousas fundamentais. A primeira, pois ir á vosa biblioteca máis achegada, sala infantil, onde seguro que a persoa que este ali saberá que libro recomendarvos desta cuestión, non? E o mesmo coa vosa libreira ou libreiro de confianza, non? Hai algúns libros que neste aspecto nunca fallan, non? Teño aquí Rosa Caramelo, que é un libro da colección Adela Turín. Foi unha das primeiras coleccións que houbo, que se chamaba A favor das nenas, sobre feminismos, dedicadas a rapazas e rapaces de educación infantil, non? Foron uns libros moi polémicos no seu tempo, nos anos 70, porque de algunha maneira incitaban e facían moi ben a que as mulleres, como a elefanta que aparece neste libro, pois buscásemos o noso propio camiño, tamén neste caso dende a vestimenta.
Outro libro moi apetecible ou recomendable para a educación infantil sería O País do Gran Furado, de Xerardo Quintiá, que é unha reescritura dun conto clásico, non? Ou máis ben xoga coas traves do que sería un conto clásico para levarnos a un país onde hai un tirano que se chama Maximiliano, que ten oprimidas a todas as mulleres ata que estas, que son bravas, pois se rebelan, non? Logo, para nenas e nenos máis medrados, a partir de terceiro de primaria, recomendaríavos Marta e a Píntega de Eli Ríos, no que Marta, a protagonista, é quen de introducirse un día, case por arte de maxia, no mundo dos contos. Se seguimos subindo por idades, é superinteresante esta novela de Antía Yáñez, Plan de Rescate, que nos presenta nun centro educativo que ocorre cando se secuestra o centro, non? E como pois as nenas e nenos que teñen diversidade funcional son xustamente as que se ocupan de liberar ese centro. Xa para un público máis xuvenil, proporíavos Jules Verne, A vida secreta das mulleres planta, de Ledicia Costa, Superúlex, de Susana Sánchez Arins. Dous libros moi diferentes. No caso de Jules Verne é un libro que mestura a ficción histórica e a ficción fantástica, que se basea na segunda viaxe que Jules Verne fixo a Vigo e de como veu buscando unhas mulleres moi especiais, as mulleres planta. E por outra banda, recomendo Superúlex, de Susana Sánchez Arins, que é a historia dunha rapaza que se chama Clara, que ten que pasar por unha enfermidade e como ela, coa axuda da súa avoa Rorita, pois sae adiante, non? E se xesta, pois, esa nova Clara. Os libros de poesía tamén son fundamentais para tratar a coeducación e eu sempre digo que igual que as nosas fillas e fillos lles temos que dar de comer diferentes tipos de comida para que proben, cos xéneros literarios pasa un pouco o mesmo, non? Neste caso, Ovella descarreirada, de Marilar Aleixandre, nos leva a un universo poboado de animais onde, quen se descarreira, quen se rebela, acaba triunfando. E logo Aplicación instantánea para un público máis xuvenil, de Carlos Negro, que xogando cos diferentes perfís das redes sociais, neste caso de Instagram, pois nos abre a porta unha conexión entre as novas tecnoloxías e unha igualdade de xénero que se procura de diferentes maneiras. Por último, non quería deixar de referirme a un tipo de libros que nos últimos anos están cada vez máis en boga, que son os libros de non ficción para público infantil, non? E que recomendan de algunha maneira ou que recuperan diferentes mulleres da historia. Quizáis o máis significativo neste aspecto é Pioneiras, de Anaí Rodríguez, que recupera a vida de 12 mulleres galegas. Pero gustaríame recomendarvos tamén Desmontando o corpo, construindo a ciencia, de Andrea Barreira, que o que fai é recuperar a biografía de dúas mulleres médicas galegas moi importantes, que son as irmás Elisa Jimena Fernández de la Vega, dende unha experimentación a todos os niveis cos sentidos. E nesa mesma liña, pero en forma de peza teatral, teríamos As 1000 vidas de Dorotea, de Lorena Conde, unha obriña pois tamén pensada para lectorado a partir dos 10 anos, que recupera tamén a traxectoria de Dorotea Bárcena, a actriz, directora e dona de compañía teatral galega. Son tan só unhas poucas recomendacións entre moitísimas que podería facer de literatura infantil galega,
pero sempre sei que resultan un convite a que experimentemos ou probemos xéneros literarios, autoras ou temáticas nas que o mellor ao principio pois non nos achegáramos antes.